Esto es lo que pasa cada vez que Marcial Dorado vuelve al Parlamento. Señor Beiras, chamo a orde. Señora Díaz, eso sí es. Silencio, por favor. Pero el silencio fue imposible. La oposición acusaba a Feijóo de mentir. Que un presidente que non di a verdade non merece outra oportunidade. Si non se destruíron os documentos, por que non nos trae aquí e non nos ensena? Que me pide vostede? Que minta no Parlamento? Que diga cousas que non son certas? E a partir de aí, todo se complicou. A única verdade que vostede dixo ata o de agora nesta cámara é que só sabía unha cousa, que había neve. Vostede mantén que no Tambre ou no Arquivo da Cidade da Cultura hai documentos que non queremos ensinar. Señor Beiras, sí. Señor Beiras, o cala vostede o teño que chamar al orden unha vez máis. Faga o favor e respete esta cámara. Señor Fernández, retiro que dixo, tengo unha chamada a orde. En medio del revuelo, Feijóo contestou. ¿Destruimos algún papel en relación coas empresas de ese señor? Non. Ningún papel, ningún documento, ningún contrato. Pero tamén puso la puntilla. Só lle queda unha cousa, ir en coalición electoral co señor Dorado ás próximas eleccións. Esto encendió los ánimos. ¿Para qué quede a palabra? Señora Martínez, señora Martínez, señora Martínez, chamo a orden por tercera vez e pídole que abandone o hemiciclo. Así terminó otro tenso debate.